Yolanda Díaz, esta semana foi intensa políticamente falando. O debate no Parlamento, a raíz das explicacións do presidente da Xunta sobre a súa relación con Marcial Dorado, deixounos, dende logo, momentos moi broncos. Para a Alternativa Galega de Esquerda, a cuestión quedou zanxada no Pleno ou contemplan novas iniciativas sobre o caso? En absoluto, hai un antes e un despois da comparecencia do presidente e coidamos, en a Alternativa Galega de Esquerda, que todo está por dilucidar. O que quedou claro é que o presidente da Xunta de Galicia mentiu á cidadanía deste país, porque non é creíble que non coñecera a que se dedicaba Marcial Dorado nos anos 90, cando xa quedou en evidencia, non, que se dedicaba, cando menos, á actividade do contrabando, un delito grave, e mesmo tamén rapidamente adicouse ao narcotráfico. Por lo tanto, mentiu respecto desas amistades perigosas e mentiu tamén respecto da permanencia desta amistade. Non podemos esquecer que o propio presidente da Xunta na comparecencia recoñeceu que mesmo despois desas datas o chamaba para darlle os parabéns, por exemplo, dixo, no día do seu cumpleanos ou, por exemplo, en datas relevantes como son as festas do Nadal. Por lo tanto, quedou claro que mentiu, quedou claro que está vencellado a actividades que son ilícitas, e quedou mesmo claro tamén que estaba vencellado a unha persoa que morreu, que era o testaferro de Marcial Dorado, o señor Manuel Cruz, que, como sabedes e como sabemos en Galicia, era un guerrillero de Cristo Rei, é dicir, estaba vinculado xustamente pois a esa parte oscura da historia do noso país. En que medidas son importantes as axudas que a Administración lle puido conceder ás empresas de Dorado? Bueno, eu creo que o señor Feijóo está misturando as cousas, non? Porque, primeiro, máis alá de que nós o que pedimos é que presente os contratos, que non as axudas, non os contratos que suscribiu a Xunta de Galicia en particular, o que lle pedimos dende AGE é que presente os contratos no tempo no que o señor Feijóo foi o número 2 da Consellería de Sanidade, por unha razón evidente, porque se houbo contratos no tempo no que o señor Feijóo foi responsable desa consellería, obviamente estaríamos diante dun ilícito penal. Sobre a corrupción, hai unha comisión parlamentaria que traballa na súa prevención. A que amosara ao principio moitas dúbidas sobre a súa eficacia real. Segue mantendo esas dúbidas ou agora a confianza é algo maior? En absoluto, porque efectivamente se materializou que a comisión vai a ser un paripé, non? O Partido Popular votou en contra das enmendas que presentou a Alternativa Galega de Esquerda, en contra xustamente do foco do debate que nós queríamos introducir. Como sabedes, pedíamos a apertura, non, a todas as administracións que hai en Galicia, pedíamos que a votación na comisión, para ser de verdade non unha comisión que traballe con certa flexibilidade, pois non se aplicara o rodillo da maioría absoluta do Partido Popular, senón que na propia comisión pois houbera unha maioría cualificada. Efectivamente, o Partido Popular votou en contra. É dicir que a comisión, en definitiva, vai a estar paralizada permanentemente pola maioría absoluta do Partido Popular. Miremos agora ao futuro. As próximas eleccións tras a Constitución de AGE serán previsiblemente, se non hai moitos cambios, as europeas de 2014. Gustaríame saber se se presentarán con a nova e se así se abrirán a outras formacións tamén de fora de Galicia. Bueno, vamos a ver, eu pulo, como xa dixen públicamente, por facer unha grande coalición no conxunto do Estado español. Pensade que a circunscripción electoral nas europeas é única e, efectivamente, creo que o que aportou ao debate político AGE enfrentándose no seu discurso aos poderosos hai que materializalo no conxunto do Estado español. Por lo tanto, eu son defensora na miña organización de que concurramos nunha grandísima coalición de homes e mulleres da esquerda anticapitalista, da esquerda que pon en cuestión a Europa dos mercaderes que nos están a gobernar, que nos conducen á fame, e mesmo a esa Europa que está permitindo que señan organismos antidemocráticos, como se está a demostrar en todo momento, organismos que non se someten a seleccións como o Fondo Monetario Internacional, como é o Banco Central Europeo, como é a propia Troika, a que dispón sobre a vida dos cidadáns e das cidadáns europeas.
coido que se facemos unha grande coalición, efectivamente o resultado vai a ser espectacular. Por lo tanto, vou a traballar na miña organización para que esta realidade se materialice. Non sobra ninguén. Todos e todas, en tempos de excepción, os homes e mulleres de todas as correntes da esquerda somos imprescindibles. Si sumamos, seguramente seremos capaces de combatir a barbarie que hoxe preside a Unión Europea. Considera que o debate soberanista que agora está a introducir o BNG pode prexudicar a alianza con Anova? Eu creo que os povos teñen que decidir o seu futuro. Non solamente defendemos o dereito de autodeterminación dos povos como unha declaración meramente formal, senón as consecuencias que eso leva consigo. É dicir, que os povos teñen que ser democráticamente os que decidan a relación que queren ter no modelo de Estado vixente. Na actualidade, que defendemos nós? Pois, obviamente, nestes intres, loitar, non pelear por a constitución dun modelo de Estado que para nós debe de ser federal, pero é obvio que é o suxeito activo, neste caso Galicia, os galegos e galegas, os que teñen que decidir cal é o seu futuro. Un matiz é que o dereito á autodeterminación dos povos é un dereito de raigambre democrática, non é un dereito nacionalista, é simplemente que os povos teñen que decidir votando o que queren para o seu futuro. O 27 deste mes, Esquerda Unida celebra a Asamblea Nacional. Haberá cambios na dirección. Está disposta Yolanda Díaz a seguir liderando o proxecto mentre lle pida a militancia? Esquerda Unida ten no día de hoxe unha importante representación parlamentar e ten aínda moito traballo que facer no conxunto do país. Por lo tanto, esa dirección vaise seguramente artellar dun xeito diferente e, sobre todo, vai a contar con persoas que teñen que aportar moita luz, non, a este proxecto. Por lo tanto, todo é novo nestes intres. Efectivamente, as nosas teses políticas están afirmando, non, que estamos diante dun camiño cara a un proceso constitutivo e mesmo tamén, non, que estamos nos tempos de finais de un réxime político que foi pactado na transición española e que hoxe xa quebrou, non? E no que a grande cualificación de hoxe é que efectivamente todas as súas institucións, dende as eclesiásticas ata a propia monarquía, pero mesmo o sistema de partidos, o sistema bipartidista, está sendo posto en cuestión. Yolanda Díaz está disposta a seguir liderando o proxecto mentre lle pida a militancia? Yolanda Díaz non traballa en termos individuais e do único que estamos a falar nestes momentos é dun traballo colectivo, dunha posición política e, dende logo, as resultas deste traballo, dende logo, veremos o que pasa no futuro. Hai moitas cuestións de actualidade que tamén me gustaría preguntarlle preferentes, por exemplo, quedan aínda solucións colectivas para os afectados máis aló da vía xudicial? Efectivamente, nós pensamos que a solución colectiva é devolverlle os cartos ás persoas que lles foron roubados, non? É indecente que acabemos de pagar en outubro a cantidade de 38.500 millóns de euros de xuros dunha débeda que non contraeron os cidadáns e as cidadás deste país, senón que contraeron esas entidades indecentes como son os bancos, esas cantidades indecentes que estiveron especulando cos nosos cartos. A eles sí que somos capaces, non, de darlles todo o que seña necesario e non seamos quen de negociar co FROP para devolverlle aos aforradores o que lle roubaron. Por tanto, a saída colectiva é devolverlles o que é seu. Estamos vivindo, efectivamente, en Galicia un corralito e isto é unha indecencia. O que debería facer o señor Feijóo xustamente hoxe, nestes días, é, despois, non, de ter coñecemento de que parece que no debate político estamos de acordo, recoñecen que unha estafa, pois defender aos estafados. Desafiuzamentos. Que lle parece a medida andaluza para combatelos a través de expropiacións temporais a bancos e a sancións, tamén a inmobiliarias con pisos baleiros? O que semella que se poden facer cousas e se pode gobernar de outro xeito, non? Esa mensaxe que nos están dicindo todos os días que non se poden mudar as cousas, que non se poden cambiar, a realidade non é certa. Hai marxe de maniobra na actualidade para facelo, e quero adiantar xa que diante de toda esta caverna da dereita económica e da dereita mediática que xa está pulando para intentar pôr en cuestión este decreto, pois a verdade, decir algunhas cousas que, por exemplo, na nosa Constitución española, na actual, efectivamente, a propiedade, tal e como se define nela,
ríndese a, dende logo, a intereses de carácter social. Pero non soamente eso, é que tamén en bastantes normas, como por exemplo o Regulamento de Disciplina Urbanística, xa se fala que no caso de non cumprir coas normativas de ornato, salubridade pública e demais das vivendas, efectivamente se pode chegar a expropialas. Por lo tanto, creo que unha medida absolutamente ponderada, que se lle poda expropiar por un tempo de 3 anos as vivendas a aquelas entidades bancarias, personalidades xurídicas que as teñan baleiras, dende logo cando hai persoas, como estamos vendo, que non soamente non teñen casa, senón que están mesmo sacrificando a súa vida, suicidándose, porque non son quen de aguantar esta situación que están causando os poderosos. E confía en que poida axudar tamén na solución deste problema ese convenio que a Xunta asinou co Poder Xudicial para buscar unha vivenda ás persoas en situacións de especial vulnerabilidade que se vexan afectadas por un desafiuzamento? Bueno, eu leín con atención o consello, é un consello, o convenio, perdón, é un convenio laxo, non aporta, digamos, ninguna medida concreta, en todo caso é un marco legal, non? É dicir, todo o que facilite, non? Pois a colaboración, neste caso, entre a FEGAN e o propio Consello Xeral do Poder Xudicial, pois efectivamente está ben, non? O que pasa é que hai moita hipocresía, porque pensade que estaba un membro galego, non destacado, magistrado, que forma parte do Consello Xeral, non? Que foi ademais autor, non, desa ponencia exixindo, non, a mudanza da normativa que regula no día de hoxe no Estado español, non? Todo o que ten que ver cos desafiuzamentos e, como sabedes, pois o goberno de Feijóo e o goberno de Mariano Rajoy non quiso nin escoitalo, non? Cousas da vida, pero en todo caso, repito, o convenio non introduce ninguna medida concreta, simplemente un marco de colaboración que, repito, coido que está ben, pero o importante, non, é que na Xunta de Galicia, por exemplo, se poñan en marcha medidas como as que acaban de ser publicadas e aprobadas no goberno de Andalucía. E a súa opinión, escraches sí ou escraches non? Onde está o límite? Os escraches é a única arma que teñen as persoas que sufren as consecuencias da crise para defenderse. O límite no ilícito penal está na aplicación da violencia. Polo tanto, dende a Alternativa Galega de Esquerda, sempre que señan pacíficos, por suposto, ímolos a defender. E, por certo, que o presidente da Xunta está en México. Que agarda vostede desta viaxe? Non agardo nada, lamentablemente, o que sí que é unha boa estrategia de distracción nos momentos máis baixos, non, da vida política do presidente. É dicir, é mesmo unha falla de respeto, non, que diante do que está chovendo en Galicia, diante dos casos de corrupción que empezan pola persoa, non, do presidente da Xunta de Galicia, o que faga unha vez máis seña unha operación de maquillaxe e de escapismo. Sae do país para non soportar o que está vivindo. Sabemos perfectamente que de México vai a vir, como xa veu en campaña electoral, coas gavetas e as maletas baleiras. Domingo 14 de abril, Día da República, este ano ademais con momentos difíciles para a monarquía. Pensa vostede que a xustiza realmente é igual para todos? Non, en absoluto. Mesmo acóllome as propias verbas, non, da voceira do Consello do Xeral do Poder Xudicial, Gabriela Bravo, non, que recentemente, diante da imputación de Urdangarín, ela mesma dixo que, dende logo, non todos os imputados eran iguais. E, evidentemente, eu, ademais, que proveño do mundo da xustiza, teño claro que a xustiza non é igual para todos. Estamos vendo, non, o que pasa todos os días pois con esta recente imputación da infanta Cristina, non? É dicir, o chamativo era que aínda non estivera imputada, non? Ou mesmo estamos vendo como o Estado, o poder, os poderes fácticos, pero en realidade o Estado, a través da Fiscalía, que, como sabedes, é un órgano xerárquico que segue instruccións, o BOE, está poñendo toda a maquinaria xurídica en contra, non, desa imputación, dese auto de imputación que dictou o xuiz Castro, non? Polo tanto, a verdade, son escéptica e, dende logo, sei perfectamente que, lamentablemente, máis aló das declaracións formais, a xustiza non é igual para todos. Hai unha xustiza para ricos e hai unha xustiza para pobres. E escéptica tamén ante un posible cambio no réxime político a medio ou curto prazo?
Non son escéptica porque coido, o dixen antes, non, que estamos camiñando cara a un proceso constituinte de facto, non? O que pasa que é certo que temos que organizar esa rebeldía que hai hoxe na rúa, temos que canalizala e temos que gañarnos esta loita de clases na que estamos inmersos. Por lo tanto, que temos que facer confluir son todas estas loitas dos preferentistas, dos desempregados, das desempregadas, das mulleres, en definitiva, de todas as persoas que estamos vivindo as consecuencias da crise, organizarnos e gañarnos esta batalla, non? Yolanda Díaz, viceportavoz de AGE, Coordinadora Nacional de Esquerda Unida en Galicia. Grazas. Un saudiño, grazas a vos.